Amadeus Grill é un novo recuncho onde poderás gozar das mellores carnes á grella. Suculentas especialidades coa calor dun trato cercano e exquisito e do noso forno de leña. Pizzas, peixe, churrasco, polos asados e moito máis. Cunha adega única e singular onde saborear a nosa ampla carta de viños. Agardámoste no Amadeus Grill, o novo recuncho para o bo comer en Chantada. O consorcio seguirá a funcionar como tal, coa figura xurídica de consorcio, co fin de manter integradas a entidades e asociacións máis aló dos municipios, como son o Consello Regulador ou a Asociación de Casas de Turismo Rural, Ribeira Sacra Rural. A posibilidade de converterse en mancomunidade de municipios que viña determinada por unhas novas directrices administrativas queda polo momento posposta. Deste asunto tamén se deu conta onte durante a sesión plenaria de Luintra. Estamos facendo todo o posible de continuar como estamos. Entón, temos unos informes xurídicos da propia Xunta de Galicia, entendemos que o consorcio pode seguir tal e como está, e a nosa decisión é de continuar tal e como está. Si tuviéramos que tomar otros pasos, otras determinaciones, iremos viendo las posibilidades de que puede ser mancomunidad de consorcio o otro tipo de forma jurídica. Pero incluso o consorcio como tal, con nombre de consorcio, está completamente consolidado. Parecenos que perder esa identidade, ese nome de consorcio, sería tamén dar como un paso atrás. Entón, seguimos nas nosas, digamos, nas 13 de que querimos seguir sendo como somos. A actual forma xurídica, cos actuales membros, es decir, concellos, entidades privadas, neste caso, Consello Regulador ou Lugo, bueno, as Casas de Turismo Rural de Lugo e Ourense. Temos o presuposto deste ano aprobado, tampouco podemos, neste caso, marcharnos para outro tipo de administración con un presuposto aprobado, entón, agora mismo vamos a seguir sendo consorcio como mínimo un ano máis. No pleno tamén se lle deu o visto bo os Premios Honoríficos Ribeira Sacra e as bases reguladoras que o rexeran. Trátase dunha iniciativa novidosa que nace con motivo do 10º aniversario desta entidade. Nunha data próxima, ainda por determinar, serán entregados a Xunta de Galicia e a Paradores por o seu apoio ao consorcio. O acto celebrase en Chantada durante a gala concerto, pois neste municipio nacía a primeira presidencia e formabase oficialmente o consorcio fai unha década.